Agora chega o turno aos maiores do colexio, os alumnos de bacharelato. Comezamos con primeiro de bacharelato A, que ten unha paixoliña en galego. Non me digas máis, Lucía, o seu tutor é o meu tocalles. Non podía ser menos. Quedamos con volver a casa por nadar. Un aplauso. Un aplauso tamén.